No día de Rosalía viaxe comigo para descubrir lugares importantes na súa vida. Estou na Praza de Brigo, en Santiago de Compostela, a carón desta estatua de Rosalía. Neste lugar estaba a casa na que naceu no ano 1837. Sí, Rosalía de Castro naceu na Praza de Vigo. E chegamos a Ortoño. Esta é a casa das tías paternas de Rosalía de Castro, na que viviu boa parte da súa infancia. Dende aquí, escoitou as campás de Bastavales. Elas están... Hai preto de 300 rúas en España que levan o seu nome. Pero tamén prazas, teatros, institutos, o aeroporto de Santiago e ata un avión. Unha estrela leva o seu nome, e non falo deste, claro. Dende o ano 2019, na constelación do Fiuco, a uns 240 anos luz da Terra, hai unha estrela que leva o seu nome. Xunto con Isabel a Católica foron as dúas únicas mulleres que cederon a súa imaxe para os antigos billetes de 500 pesetas. Pouco antes de casar con Murguía, escribiu o que se considera o primeiro manifesto feminista en galego. A Rosalía de 20 anos publicaba líderes onde lle deixaba clariño a Murguía que coa de Compostela non se xogaba. A que si se conserva é esta Casa da Matanza, aquí en Padrón, casa na que faleceu Rosalía no ano 1885 debido a un cancro de útero. E a última parada desta viaxe non podía ser outro que o pé das campás de Bastavales.